A xunta abre o prazo para a reserva de praza en centros educativos adscritos no curso 21-22. Vai dirixido ao alumnado que remate a etapa nun centro escolar e ten que pedila para a seguinte etapa no centro que lle corresponde. A Consellería de Cultura, Educación e Universidade abre o seu prazo de reserva de praza para o alumnado que remate a etapa nun centro escolar e ten que pedila nun centro adscrito. A solicitude poderá realizarse dende de hoxe ata 8 de febreiro ambos inclusive. O procedimento resese pola orde publicada no Diario Oficial de Galicia o 22 de decembro no que atinse aos nenos que entran por primeira vez no sistema, maioritariamente de cuarto curso de educación infantil, así como para aqueles alumnos de educación infantil, primaria, eso e bacharelato, que queiran cambiar de centro escolar sempre que asa prazas dispoñibles. Os prazos erais de solicitude de admisión mantéñense como en anos anteriores, do 1 ao 20 de marzo, ambos inclusive. Os trámites poderán facerse de xeito telemático a través da aplicación a Admisión alumnado que posibilita que os prosenitores cubran a solicitude na aplicación, marquen os criterios do baremo que chegado o caso queiran que se desvaloren e poidan presentala de forma presencial no centro ou por vía electrónica a través da propia aplicación. Adiantar o procedemento permite ás familias dispor de máis tempo para formalizar as reservas de praza e aos centros educativos ter máis marxe para completar os trámites administrativos.